Falar moito deste torneo, pero antes hai que presentar, porque temos aquí no estudio de Radio Culleredo a dous convidados que nos acompañarán en este sorteo dos emparellamentos. Contamos coa presencia de Michael Carro Nolla, asesor técnico de deportes do Concello de Culleredo. Que tal, Michael? Boas tardes. Bo día, moi ben. Pois aquí impaciente por celebrar xa o torneo que empece. Pois estamos aí pendentes, en un momentiño xa faremos o sorteo dos emparellamentos. Tamén contamos, lóxicamente, tamén con un convidado unite do equipo que este ano é o encargado de organizar o torneo municipal, o Clube de Chave Aciadama. Contamos co seu delegado, que era Antonio. Que tal? Bueno, vamos tirando. Buenos días. Moi bons días. Estamos moi atentos porque chega xa a última cita da Chave esta temporada. Rematou a Liga, disputouse a Copa e agora o torneo municipal. Como afronta o Aciadama este torneo? Como a todos os anos, normal, con armonía e compañerismo e fora. E tamén imagino coa intención de, si posible, facer un bo papel. Hombre, eso sempre. Eso sempre. Bueno, son equipos moi fortes os que están aquí xogando esta competición. Sobre todo hai que falar de favoritos, está claro, non? Os que dominaron xa na Liga e os que tamén estiveron na Copa da Irmandade aí prácticamente empatados a Chaves. Sí, hai dous equipos na competición da Copa da Irmandade que quedaron empates nunha primeira ronda e despois no desempate pois venceu finalmente o Aldea, pero bueno, estuvo moi reñido e bueno, tamén os outros equipos tamén fixeron un bo papel, así que bueno, vese que estamos ante unha xornada que pode estar moi disputada. Bueno, falábamos antes a micrófono pechado de varios asuntos, porque este ano hai que comentar varias cousas. Dicíamos antes que xa son 42 as edicións deste torneo municipal, son moitas, imagino, hai moitas cousas que comentar de isto, pero tamén atención, porque este ano, nos últimos anos era habitual que o torneo municipal se celebrara en Boedo ou en Celas, pero este ano non vai a ser nin en unha nin na outra ubicación. Cal é o motivo? Pois non, mira, por temas logísticos, pois na zona de Boedo están agora mesmo con as reparacións da vía do AVE. Entón, pois teñen a esplanada onde se disputaba o torneo, pois non está disponible. E despois, pois bueno, a coincidencia de que en Celas pois é a festa do San Outelo. Entón, pois bueno, tuvimos que buscar outra ubicación e bueno, a verdade é que temos un sitio fabuloso tamén ali na zona de Ledoño, onde está a pista polideportiva, que está cuberta tamén. Temos un entorno moi bonito ali tamén, onde poder disputarse pois o torneo. Unha boa ubicación para xogar ali a Chave. Sí, a verdade é que sí, porque bueno, é unha zona que a cuberta é relativamente recente, está en moi bo estado. E despois ali, pois bueno, tamén estar situado a escola infantil e máis a zona onde, bueno, unha caseta que teñen tamén a xente que organizan as festas. Entón temos ali, bueno, tamén unha zona de vestuarios, é moi boa zona para facelo, verdade. Seguro que se vai poder disfrutar moito do día. Pois esperemos que así sexa. Este ano, dicíamos antes, toca organizar ao Aciadama. Moito traballo? Non. Estáis acostumbrados? Estamos acostumbrados. Como xa non é o primeiro, nin o segundo, nin o terceiro. Tamén se fala, non? De que o equipo que organiza o torneo é o que máis atarefado está, polo tanto é máis complicado gañar. Si se organiza, digo. Eso sempre pasa todos os anos. O equipo que organiza normalmente non gaña. É raro que o gane. Alguna vez pasou, seguro, non? Non sei se lembro que sí que ocurría, pero poucas ocasións. Poucas, moi pouquiñas. Normalmente, porque atendes a montar os campos, antes que se traballaba o buchinche, atendía o buchinche, mitad da xente tiña que estar tirando a máis andar facendo cousas, e non. Hai que estar pendente de demasiadas cousas, non? Había, agora xa non tanto. Cada vez menos. Bueno, además a xente xa máis ou menos, claro, son tantas edicións que xa o fan prácticamente pois sin darse cuenta, por inercia. Sí, facerse fai por inercia. Outra cousa, como este ano o número de equipos é impar, temos que lamentar que non vai a estar o Burgo, que sí que estuvo nas anteriores edicións. O equipo convidado vai a ser o Meixigo.
Exactamente, sí. O Meixigo é o equipo invitado, bueno, o equipo organizador, neste caso a Ciadama, pois é o equipo que se encarga de invitar a outros equipos que non son do ayuntamiento, e neste caso decidiron que sería o Meixigo o equipo que vai vir a participar con nós. Bueno, o Meixigo tamén un equipo que sempre está aí arriba loitando por los postos de privilexio. Está ben, ten boa xente. Pode ser un candidato a levarse a victoria? Pode apertalos. Con permiso dos de sempre, non? Con permiso dos dous de sempre. Exactamente, pode ser aí o terceiro en discordia. Bueno, e aparte tamén hai que comentar que dicíamos que o horario tamén se falaba de que podería adiantarse con respecto ao habitual, pero ao final vai a ser a hora de sempre, non? Sí, finalmente vai ser ás 5 da tarde, como todos os anos. Bueno, sempre había a peculiaridade que este ano pois coincide tamén ca final do fútbol da Copa do Rei, entón era por adiantar un pouco, porque ao final, bueno, é un evento tamén importante que toda a xente pois lle gusta poder disfrutalo, pero bueno, neste caso vamos a empezar ás 5 como sempre, e como o partido é ás 10 da noite, pois seguro que nos dá tempo a facer todo e vai todo de maravilla. Seguro que dá tempo de sobra. Bueno, pois non perdemos máis tempo, temos aí xa os papeliños aí na urna para facer o sorteo. Son 4 partidos, non? Son 4 campos, polo tanto... 4 campos que hai que facer. 4 campos que hai que facer, o sorteo. Temos aí unha man inocente. O técnico, parece que aquí me señalan ao técnico, pero di que non. que inocente non é. O técnico é que non pode sair de aquí. O técnico non pode sair de aí, que senón se deixa de escoitar. Bueno, pois uno dos procedemos nós, vamos sacando e vanse facendo os emparellamentos e xa está. Veña, non hai problema. Pois comenzamos. No campo 1, bueno, temos 3 campos. Hai son 3 campos. 3 campos, máis despois claro. Digamos que o cuarto campo é onde se disputará a Superchave. A Superchave. Pero a Superchave xa xogan 2 xogadores de cada equipo e dispútase nun campo solamente. Entón, digamos que hai 3 enfrentamentos, e despois, ao finalizar o enfrentamento da tirada normal, disputarase a Superchave no campo cuarto. Bueno, dicíamos antes a Superchave que a disputan 2 xogadores, 2 tiradores de cada equipo, pero é obligatorio xogar a Superchave, non? Claro. Sí. No, digo xogouse sempre. Nunca houve un equipo que se negara. Que se retirara. Porque quizáis hai moitos xogadores que non chegan a eses 20 metros. Así. Moitos. Por eso digo que... Pode darse o caso de que este ano engranaron moito e seguro que estuveron facendo aí traballos de forza para que poida chegar. Este ano vai chegar ben. Que haxa como mínimo 2 tiradores que sigue cheguen. Pois comenzamos. Bueno, parece que temos aí unha chamada. Intentamos apagar ese teléfono móvil, pero bueno, Michael, comenzamos con este sorteo. Sacamos o primeiro papeliño. No campo 1, entón... A ver, o campo 1, o Xismo, así nada máis empezar. Bueno, pois o Xismo, o equipo que ademais foi o ano pasado o campeón da Copa da Irmandade, foi unha sorpresa, lembro, ¿no? Porque partía como favorito a Aldea e o Xismo... Eu parece que foi o ano pasado que lle creo que foi o ano pasado, sí. Ganaron o Xismo a Aldea. A Copa da Irmandade, sí que... A Copa da Irmandade non recordo ahora moi ben, non me lembro moi ben, pero no torneo municipal, se non recordo mal, gañou o Aldea. Pero digo a Copa. Sí, foi na Copa da Irmandade na que o Xismo deu a sorpresa, por lo tanto, non podemos tampouco descartar que pois mira, este ano. Unha vez sacado o segundo papeliño, pois temos un enfrentamento bastante importante. Aldea. Porque o segundo papeliño saliu Aldea, entón, pois... 2 equipos que seguramente estarán a un altísimo nivel, sobre todo porque Aldea ten xa o doblete, gañaba Liga e Copa, agora imagino que vai a polo triplete e o Xismo para que non o faga, non? Exactamente. Bueno, pois mira, un partido moi interesante no campo 1. O Xismo Aldea. Imos agora co campo 2. A ver que enfrontamentos temos, aparte deste xa comentado. Pois o equipo invitado, Meixigo. O Meixigo, que é o conxunto convidado este ano, dicíamos que é o conxunto organizador, non? O que se encarga de convidar, de facer os campos, vale. Pois no campo 2, o Meixigo contra quen se vai a enfrontar? Contra o Portazgo. O Portazgo Bravo, o equipo que xoga na outra liga, na da Federación Galega de Deportes Autóctonos, e que tamén está anotando moitísimas chaves nos últimos tempos, non? Efectivamente, xa o ano pasado dicía que había mellorado moito e que iban con ánimos, xa nos decían a nós que para este ano que tiñan pensado dar a sorpresa.
A ver, eso é bo para a competición. Cantos máis equipos estén aí facendo moitas chaves, millor. Pois pode ser que o Portalgo este ano dé a sorpresa e se faga con ese torneo municipal, ademais entre o Meixigo. E no campo 3, a quen teremos? Campo 3 sale en primeiro lugar o Ciadama. O Ciadama, o conxunto, en este caso, anfitrión, organizador, mellor dito, non? Porque por que non se xoga no campo de Ciadama? Porque tamén sería unha opción a valorar, non? Pero eso, si chovo eso ali, está todo destapado. É mellor non correr riscos. É mellor non correr riscos, por Okay. si acaso. Por si acaso. A Ciadama contra quen vai a xogar no campo 3? Pois sacamos a última papeleta e efectivamente pois O o equipo que queda o Boedo. Pois a Ciadama, Boedo. Un partido igualado. Bueno, pode haber aí pode haber algo. Un pique aí interesante, ¿no? Pode haber algo. Unha Ciadama que este ano, o comentábamos tamén antes de comenzar este sorteo, que, bueno, non tivo unha temporada demasiado propicia, ¿no? Moitas chaves non, pero nós se o caso é estar todos xuntos, levarnos ben e despois, oye, se metes máis, pois mellor. Entre gañar e que haxa bo ambiente, Ai, non, mellor o bo ambiente. mellor Eso que a xente se leve ben entre sí. Pois penso que son partidos realmente igualados, non? O Xismo Aldea, pues, en teoría favoritos, o Portalgo, o terceiro, que tamén o Meixigo, remataba terceiro na Liga, lembro, e despois a Ciadama Boedo, aí por esa... Aí tamén pode haber... Por evitar aí os últimos postos, non? Xa veremos. Bueno, pues deixamos aí no aire estes enfrentamentos. Pois lembramos, no campo 1, Xismo Aldea, no campo 2, Meixigo, Portalgo, Bravú, e no campo 3, a Ciadama contra Boedo. Bueno, pois estamos desexando xa que chegue o sábado para Sí, ademais proclamar ao parece campeón. que vai haber un bo día, que non vai chover, ou eso esperamos. E nada, que sexa unha xornada moi boa para todo o mundo e que, bueno, a ver se é verdade pois que temos un novo impulso ao xogo da chave, cada vez se vai animándose máis xente tamén, e convidamos a todo aquel que quera pasarse por ali. Recordamos o sábado 26 ás 5 da tarde, pois que sepa que vai haber este evento, que estarán todos os tiradores do Concello de Culleredo ali tirando, e nada, esperamos unha boa xornada e nada máis, e que o pasen ben. Pois se o tempo acompaña, mellor que mellor. Hombre, eso sempre. Porque tirar chovendo, non, os pellos e complicado. todo eso, va. E xa con humedade e con frío, peor. Canto máis avanza o ano, quizás se xoga mellor, non? Sí, bastante mellor. Pois quedamos pendentes, quedamos atentos a esta edición xa 42 do torneo municipal Concello de Culleredo. Pois, Michael Carlo, moitísimas gracias hoxe por achegarte hasta aquí, hasta Radio Culleredo. Gracias a vos. E vémonos o sábado. Antonio Corral, delegado do Ciadama, tamén moitísimas gracias por contar hoxe tamén coa vosa presencia. Vale, pois veña, gracias a vos tamén. Vémonos entón o sábado. Facemos un pequeno alto no camiño e seguimos de conta.